Vamos con outra nova entrevista e vamos a falar dunha feira. Moitos de vostedes coñecerán o barrio do 21, pero seguramente non saben que ese barrio recibe o nome dunha feira que alá por os anos 1900 se empezou a desenvolver ou a celebrar naquela zona que aquela era no antigo Vellao. Naquele momento era todavía o Concello de Canedo e despois fusionouse co Concello de Ourense e pasado sobre o ano 1950 deixou de funcionar ou de existir esta feira, pero foi unha feira moi importante que viñan xente de toda Galicia, foi de gran renombre. Logo comentaremos, temos aquí uns invitados que veñen a falar desta feira, que se trata de recuperar un poquinho aquela idea daquela feira e agora adaptada lóxicamente aos tempos que estábamos vivir, aos tempos que nos toca vivir. Boas noites, benvido, está connosco Carlos Castro e María Campos. Hola, boas noites. Representantes hoxe do que é a parte organizativa da Feira 21, que xa se celebrou en dúas ocasións e vamos a celebrarse coa terceira, que dicíademe fora de cámara que podría ser o día 23, que está dependente dunhos flecos e dunhos permisos do Concello, non? Ben, vamos a falar un poquinho desa feira. Eu facía un pequeno de introducción, que alá por ano 1900, cando eu comentábamos que estuve me informando e dicía que os feirantes que viñan á feira de Ourense para non pagar o fialato quedábanse a facer as transicións ali, naquel era basicamente unha feira de ganado vacuno, e quedábanse basicamente a facer ali as transicións. E naquele momento era o Concello de Canedo, sean por os anos 1920, eu creo que comentaba por os anos 1900, estou facendo unha pequena introducción para que a xente o coñeza. O Concello de Canedo implantou esa feira no ano 1921. Eu leía tamén que sei que houbo banda de música e incluso se dispararon unhas salvas en honor a esa feira. Pasado ese tempo, o Concello de Canedo uniuse co Concello de Ourense, quedou absorbido polo Concello de Ourense, e sobre o 1950 a feira desaparece. Desde aquela, a xente toda do barrio non coñecía que o nome do barrio viña desa feira, non? Pois sí, é así. Ben, María, contanos un poquinho entonces como nace, como sodes, de onde xermen outra vez esa forza para poder, que colectivos están implicados para volver a recuperar esa feira, e logo veremos cual vai ser a filosofía que vos lle queredes dar nos tempos de hoxe a esa feira. Sí, bueno, particularmente, pois é eso, recuperar, ti o dixeche moi ben, o interese histórico e emocional para os veciños do barrio e dinamizar un pouco pois o que é o barrio con actividades culturales e comerciais tamén, non? Está invitado todo o mundo, por suposto, é moi aberta, non fai falta que se sexa solo do 21. E aquí pois é moi democrática, está aberto a todos e é eso, en particularmente, pois eso, facer unhas xornadas de convivencia e benestar entre todos, non? Tratábamos de adaptala, dicíamos que se naqueles primeiros inicios era sobre vacuno, tamén había algo de lanar e de cabra. Ahora, eso lógicamente, adaptalo ao tempo de hoxe, basicamente me dicíades que era asociativo, con asociacións, dicías tú, para dinamizar un poquinho a economía do barrio e para dar a conocer un pouco o barrio, non? A día de hoxe celebrouse xa unha, vamos por a terceira. Como foi a primeira edición? Como se preparou a edición? Como funcionou? Como se organizou? E que resultados obtivistes desa primeira feira? A primeira foi moi vistosa, foi fantástica realmente, porque recuperamos unha imaxe dunha feira antiga con disfraces, con traxes todos de época, produtos artesanos sobre todo. Foi moi vistosa, esa feira foi moi bonita, me gustou moita xente, houve moita resposta disso, eso hai que dicilo. Tamén temos claro que esa é unha imaxe puntual dun momento. Nós, se queremos dinamizar un pouco a zona, temos que conseguir unha consistencia, unha continuidade nunha feira que non pode ser nese marxen, ten que ser un pouco máis normal, digamos, máis habitual. Os resultados, xa digo, precioso, a xente moi interesada. Creouse naquele momento unha página de Facebook que ten un crecimiento espectacular e toda a xente encantada. Pero vosotros, os ciudadanos do Ourense, poden consultar esa página de Facebook para facer o seguimento da feira, non? Desde a primeira feira á segunda feira, notastes un crecemento importante, a xente vai se implicando cada vez máis, ou se percibe que vai ser difícil poder manter no tempo esta celebración? Home, o que se pretende xustamente é mantela todos os meses, non? Agora estamos pendente pois dese permiso e, bueno, pois a segunda celebrouse o 26 de novembro e, pois, eso, o que se
pretende pois eso, a trascendencia mensual, non? Que sea así continuidade. Foi unha cita do sector artesán, pois houbo 20 feirantes, máis ou menos, casi todos do comercio local. Había postos de gastronomía, de artesanía, produtos ecolóxicos, antigüedades, obradoiros, churrasco e pulpo, que é o típico, non? E logo tamén houve unha aportación do Círculo Poético, tamén o equipo de Tanito no sonido, tamén se invitou a artistas e aficionados a participar, ali pola tarde, os que quixeran. Actuou de forma altruísta o grupo Fanling, e colaborou a Diputación de Ourense, e tamén foi o patrocinador o constructor Manuel Costa Lousado. E, bueno, tamén apoiouse a Marcha Mundial das Mulleres, porque nese momento era o Día da Violencia de Xénero, declarando a feira libre de violencia machista. Bueno, conviñose para colaborar na nosa feira pois con esta entidade. En próximos eventos contaremos tamén con cualquier tipo de voluntariado que se quera sumar, pois eso, dando cabida ás asociacións pois para a promoción da saúde ou para calquer tipo de evento neste sentido. O sea que vos, por o que se ve agora, para que sepan os nosos telespectadores, aquela filosofía daquela feira, que era a transición económica, etc., agora vais a fazer, basicamente, pois, en parte a convivencia, incluso a promocionar certo tipo de actos que nese momento coincida, non? Que a feira, con un tipo de organizacións, falabas que tiveste esa feira de espacio libre de violencia, non? Sí. E estades dispostos, entonces, a filosofía da feira vai ser esa, de ser reivindicativa en certo tipo de nos acontecementos que nos toque vivir cando se celebra a feira ou que este nese momento de actualidade, non? Informativa, máis que nada, non? A nivel cultural e a nivel social, pois a problemática que hai, pois que se poda un pouco saber que é o que pasa e dar pois folletos ou axudar pois hasta esta cabida todo, hasta a axuda aos animais ou calquer tipo de asociación neste sentido, non? E logo, pois tamén os artesanos e tamén... Eso vai ser sempre, vai a base, vai ser os artesanos e a gastronomía. E a partir de aí iremos fluctuando en cousas que... Sí, vais procurar tamén, perdón, así, facer algún temario, pois, para cada unha delas en particular, non? Así, algo máis específico, se é posible. O sea que vai ter unha cariz cultural, basicamente. Sí. Hai que entender que unha feira é un mercado en sí, non? Entonces, dentro dese mercado, sí, queremos incrustar aí actos socioculturales, como poden ser estes, concretamente, contra a violencia de xénero, como pode ser tamén un recital que hubo, música, de toda índole, aí cabe todo. E según, como ela ben dice, según o mes que vaya sendo, tendremos unha temática específica para cada mes. Para que a xente o sepa, a feira nace no Vellao, nunha zona do Vellao. A que se desenvolve ahora tamén está ubicada nesa mesma zona ou cambiástela para que sepa onde... Vai ser sempre digamos que vai ser sempre unha ubicación fixa? Ou vades ir cambiando por distintas zonas do barrio, adaptando as... No, de momento non. De momento vai ser na Plaza Diego González Blanco, e, bueno, despois, máis adiante, xa se verá, pero, en principio, é o que se solicitou esa zona. Hai que entender aí que unha feira desas características conleva certa infraestructura. Hai que cortar a calle, se se fai ali. Hai unha zona moi boa, que é o campo do Viao Antigo, o que queda do campo do Viao Antigo, porque era enorme, que está sin tratar todavía, que está que se podría utilizar para eso, pero hai que habilitarlo antes. Claro. Entonces, a largo plazo sí que podría ser unha idea. Para que o sepan os nosos telespectadores, do Vellao, onde se ubica a zona do Vellao e hacia onde collía o que era aquela feira? O máis sencillo é a Avenida Santiago, o cruce que está antes da gasolinera que era do Velasco, aquela calle que baixa, ali empezaba o Vellao, máis ou menos. Toda esa era a zona do Vellao, e que collía hasta onde se fai agora a feira, que é ali o parque ese. Pois, agora está todo construído, o sea, o único que dá libre é aquela zona na Rúa do 21. Contan as crónicas da época que viña xente de toda Galicia a esta feira.
Incluso dicían que naceu incluso para facerlle un pouco frente a que se celebraban depois en Ourense, na capital, que era o 7 e o 17. Vos pensades que chegará un momento en que esta feira acade certo nivel para que veñan asociacións culturais, que a filosofía de toda Galicia celebrar actos importantes? O barrio do 21 é un barrio amplo, non? Que veciños pode? Sabedes máis ou menos a población e hacia onde se expande o barrio do 21? Debe ser un dos máis grandes da cidade, non? Sí, é un dos máis grandes. Non teño a cifra concreta, pero sí que é moi grande. É moi grande, moi amplio, moita xente por aí, sí. Sobre o tema de asociacións de Galicia, sí que podo adentar algo. Estamos aí tratando con unha asociación que tamén se chama Feira do 21 e buscamos así cerca unha especie de hermanamiento entre nós para dar este carácter un pouco tamén que salga un pouco máis do ámbito local, non? Provincial. Así. A resposta a nivel, bueno, de momento non se pode ir tasando que é o importe económico de transicións, porque antigamente o Concello recibía 35.000 pesetas daquelas dicían nas crónicas, recaudaba o Concello de Canedo. Xa se viu que ali había negocio e xa se empezou a fazer negocio. A nivel de, tú que tes un comercio na zona, a nivel de transaccións económicas o día da feira se ve certo movimento, sí? Sí se nota. De feito, un pouco por sorpresa quizás, bares que estaban algo lexos, incluso a zona onde se celebraba a feira ese día, quedaron sin pan, quedaron sin comida por falta de previsión de que iba a vivir xente ali. Eu no meu comercio, naquela primeira non estuve, por exemplo, non participei, pero sí que notei que entraba máis xente no comercio que normal. María, para esta nova celebración que vai ser só o día 23, bueno, vai ser difícil mantelo o 21, porque naquele momento era unha transición económica, era de traballo, vai que cae sempre en fin de semana, non? Para que a xente se poda mover, porque xe vivimos noutra sociedade totalmente distinta a de entonces, non? Que actos tedes programados para esta terceira edición da feira? En principio estamos un pouco co de sempre, máis ou menos igual que anterior, pero con isto estarán algunhas asociacións a maiores, a nivel informativo, como dixen antes. Estamos un pouco pendientes, a ver, ao mellor ainda non pode ser, pero bueno, si se fai, desde logo, a nivel cultural, igual máis ou menos, e participando todos os que queiran. E os veciños súmanse? Sí, sempre están, en general, casi todos moi ilusionados con esta nova presentación. E a xente máis xoven do barrio, como ve esta feira? Eu creo que é todo unha ilusión, non? Porque xenerar unha cousa nova é bo para todos, non? Eso, sempre pensar en que todo vai ir para diante moi ben, porque é unha cousa boa, e ademais cultural, artesanía, é algo que sempre nos enriquece, non? Falábamos que estaba todavía pendente dunhos flecos, dunhos permisos do Concello. A verdade é que, bueno, hoxe vivimos tamén na era dos papeles. O Concello como se porta? Porque a veces poñen máis trabas para que se desenvolvan certo tipo de actividades deste tipo de actos. Desde o Concello, cales son as... O Concello penso que é correcto, portase correctamente, exíxenos certas normas, certos papeles, certos plazos. Que hai que presentar cada vez que se fai a feira, ou se se vai a facer todo o ano non se pode presentar? Sí, bueno, que se fai, por exemplo, nesta feira que se apretou a solicitud, solicitámola en base anterior, vai ao mismo lugar, ao mismo espacio, entonces técnicamente vense no mismo. Que pode cambiar? Que quizás ese día para que está solicitada hai outros eventos que poden influir nesa. Pero realmente o que a infraestructura é a mesma. Supoñemos que será máis elevado. Nas crónicas tamén daquela época falaban de que había unha báscula permanente ali no campo da Feira do Vellao, o sea que debe ser un sitio importante. Xa non quedan residuos nin daquelo, non? Nin os máis vellos do lugar se acordan da báscula esa permanente que dicían as crónicas. Outra das cuestións tamén falaba de que se celebraban importantes partidos de fútbol entre a selección do Ponte, entre o equipo do Ourense. Pensate saber vos nestas próximas futuras edicións da feira tener algún acontecemento tamén deportivo? Non se falou... Sí, falámoslo. Cando fixamos un pouco o programa para os 12 meses, 12 actividades, unha delas é para, por exemplo, falar cas escolas deportivas,
para que eles mesmos fixeran a súa actividade ali. Nós o que queremos facer é darlle unha plataforma onde se podan expandir eles. Nós facemos. Non queremos organizar nós o que fai unha escola deportiva, senón que eles mesmos deixarles espacio que monten eles que teñan a súa... Nos ajudaremos dentro que podemos, pero que sean libres, que sean un pouco libres de decidir e de facer eles. A feira nace porque o barrio do 21 ten carencias e que é unha forma de reivindicarse ou falaban porque é un barrio grande, que en extensión é un barrio grande. Que necesidades ten a día de hoxe o barrio? Vos que vivides aí, tú dixécheme que eres un añadido, un adosado, pero ti eres comerciante, pero tamén faz vida no barrio, non? Que necesidades a día de hoxe ten o barrio do 21? Pois pouco como todos os barrios periféricos da cidade. A cultura está centralizada. Ali temos poucos sitios onde acudir, quitando as festas que se celebran ali, pouco hai onde ir. As áreas culturais hai por ali? Hai poucos. Non hai nada, non? Estaban iso outro día aquí na semana pasada os do barrio da Asunción e falaban tamén de que estaban abandonados. A verdade é que os barrios están un pouco abandonados. Estamos falando xa na época do siglo XXI e, sin embargo, os barrios da cidade están moi abandonados. Salvo eses barrios máis céntricos, o demais é todo unha... Falando así, unha miseria, non? Eu entendo porque realmente unha cidade vai crecendo dentro para fora, entón, ao principio, o núcleo crece ali dentro e fora vaise deixando... Sí, pero dentro é onde se move a economía, fora onde está a xente, que é onde hai que presentar os servicios. Dentro xa se... A cidade, dentro da propia cidade, xa subsiste por si mesma. Pero fora é onde está a xente. Vale, é onde hai que... Os barrios están totalmente abandonados. Por eso, xustamente, o da feira, non? Para impulsar un pouco isto, non? Eu creo que é unha iniciativa moi boa, a ver se sigue todo pa diante, cada vez seamos máis os que vayamos apoiando os barrios, non? O comercio local sobrevive ben nos barrios, nos tempos que nos toca vivir? É moi complicado, bueno, sabémoslo todos, non vai faltar mentir tampouco. É complicado porque, bueno, a situación é que é máis difícil ali ser visible. Nós, cando presentamos as primeiras bases do proxecto, pois foi dicir que ventaxas ten ese proxecto, para quen son. Nós identificamos uns beneficios para a cidade, porque é unha feira moi vistosa, que leva o nome de Ourense entre si tamén. Depois, para o barrio, trae xente para o barrio, dinamiza o barrio, trae cultura ao barrio, é interesante, e para o comercio, por suposto que é interesante, porque hai 3.000 personas máis de visitantes que pode haber aí de repente máis que encontrar nunha tienda. Entonces, para iso sí que é interesante o tema. Pero de todas formas non naceu con esa idea de dinamizar económicamente. O valor é histórico. Realmente a base aquí foi histórica. Isto é un evento histórico, isto hubo, é bonito telo outra vez, é algo emocional para a xente mesmo ali que se sente identificada con eso. Ese foi realmente a chispa que encendeu ali. A partir de aí, ves os beneficios que hai, os intereses que hai, é onde se... Bueno, pois deixo que fagades unha invitación personal para a próxima feira, que se supón que pode ser o día 23, pero bueno, que a xente siga o Facebook, que a xente do Ourense siga o Facebook, que ali é onde pode ter as informacións máis actualizadas. E deixo que invitedes os orensanos a que pasemos por o 21, además incluso en vacacións de Navidad, onde xa hai moita xente por a cidade, que veñen, o barrio tamén crecerá, porque hai moita xente fora, xente xoven fora, e supoño que nestas datas a xente acércase por o barrio. Invitade aos orensanos, e tedes a vosa cámara para que asistan á feira do 21. Pois, bueno, decirvos exactamente o que dice Mario, que veñades á feira, que ali pasámoslo moi ben. E, por certo, hai o de sempre, o que nos gusta moito, pulpo, churrasco, e tamén pois artesanía, actividades culturales, obradoiros, moita información. E, bueno, é un sitio tamén para convivir e para estar moi a gusto entre nós, non? Que eso creo que é o máis importante de todo. Benestar e convivencia, sobre todo, non? Carlos, tú como comerciante... Eu suscribo pouco dito, simplemente que aproveiten eses días para descubrir quizás un barrio novo para moita xente que non conoce, porque non lle coincide ir por ali, pero que pode ser un descubrimento en realidad. Bueno, pois o único que dicimos é invitar aos orensanos que estamos ao lado, digamos que é un acto, é unha actividade da propia cidade, basicamente, non?
que acudan á próxima feira, que se apunten a que isto siga hacia adelante, porque todas estas cousas aportan cultura e aportan cidade e ourensanía, non? E gracias a vos tamén pois por permitirnos pois esta entrevista e conocer un pouquinho. Aquí nos tedes cando querades publicitar cualquier cousa, cando fades actos importantes, contade conosco. Moitas grazas por este traballo que estades a facer e por recuperar a memoria histórica dun barrio tan importante como é o barrio de 21. Moitas gracias. Moita sorte. Gracias, Man. Bien, pois vámonos despedir, pero antes de nada vou facer dous apuntes. Van a ver ustedes un vídeo que vai a anunciar un reto que vamos a lanzar para estas navidades aquí en Ourense, para todos, pero básicamente para a xente máis xoven. Vamos a ter aí que conosco o último día, que vai ser o día 19, a un dos youtubers máis famosos de Galicia, incluso ten vídeos que visitan hasta 500.000 visitantes de toda España, e acaba de diseñar un xogo de estrategia de aventura para Aurea Televisión, para estas navidades, para que os orensanos consigan apuntarse a este reto, que é el rescate del unicornio. Vai estar aquí o día 19, o último día do programa, para indicarnos como vai a funcionar este xogo. É un xogo que se sigue por móvil, que hai varios puntos da cidade onde hai distintas informacións, distintos tesouros que levarán a outros tesouros e que levarán a sitios en internet. Bueno, un xogo entretenido para pasar estas vacacións por a cidade, paseando por a cidade e competindo. Repito que o día 19 estará aquí connosco para expoñer o xogo, e van ver ustedes un vídeo que xa temos promocionando este evento, reviso este xogo, pola cidade, que vamos a poñer en marcha para estas navidades. E tamén lles direi que durante as vacacións vamos a emitir aquí o vídeo completo, a película completa do que foi o concerto que din na Catedral co grupo de teatro e co das danzas escénicas, titulado Voces do Medievo, que tuvo tanta aceptación e que asistiu tanta xente a ese concerto. Bueno, pois tamén o vamos a emitir íntegramente a película inteira do que foi ese concerto durante as vacacións de Navidades. Nos desexamos unha boa fin de semana e vemos aquí o próximo martes. Un saúdo e boas noites.